Saudos, como están? O contorno de San Francisco é unha das zonas da cidade nas que a convivencia de coches e peóns é máis complicada e o goberno local vai facer un novo intento de solucionalo. A concelleira María Pardo presentou hoxe o proxecto elaborado pola Comisión Asesora do Casco Histórico para limitar mellor os espazos que lle corresponden a cada quen. É unha actuación pequena, cun orzamento de 16.000 euros e que deberá estar lista antes de que remate o ano. Ademais, o Executivo vai actuar tamén na Rúa de San Clemente para dotala dunha nova beirarrúa. Vehículos e peóns convivindo a duras penas é a imaxe habitual do contorno de San Francisco, María, que levamos anos falando da necesidade de darlle unha solución. O goberno local vai no intentar cun proxecto da Comisión Asesora de Casco Histórico que hoxe presentou María Pardo. O obxectivo é crear unhas sutís barreiras entre os viandantes e os coches. Limitar los espacios, prolongando la línea de los árboles de pequeño tamaño para que no tapen las vistas. Hay dos zonas importantes de vistas, bajando Costa Bella y bajando por la otra calle. Y quitando estos dos bancos que vemos que interrumpen el paso peatonal de las personas, que se van a poner a la entrada del garaje para que la gente cruce el paso de cebra y vaya por este sitio, que el paso de peatones sea este margen de la calle y no el otro que está interrumpido pues con la Rúa Castiñeiros, la subida, etcétera. Ademais, vanse instalar dous badéns para obrigarlles os coches a reducir a velocidade. O proxecto tamén inclúe a recuperación da fonte situada aos pés da escaleira que vai dar a Costa Bella e da varanda que a rodea. A actuación está orzamentada en 16.000 euros e estará rematada antes de que acabe o ano. No mesmo prazo, o Concello vai actuar en San Clemente tamén co obxectivo de separar o espazo dos coches do dos peóns. Despois do intento fallido cuns volardos, construirase unha beirarrúa de 2 metros de ancho. A novidade é que estará no lado contrario, carón do parking. Esta acera estará en el margen opuesto, pegado a la fachada del parking. Hay además una serie de establecimientos y se hará una acera de 2 metros de ancho y de quedarán casi 4 metros para los coches, 3,70. Esa acera además llevará unas luces empotradas en la fachada, hasta 5 puntos de luz empotrados, porque una de las quejas que había era que había muy poca iluminación y se va a subsanar también pues con esta iluminación que se va a poner. As catas previas ás obras de San Clemente arrancaron onte mesmo. A actuación conta cun orzamento de 28.000 euros. Por certo, que María Pardo adiantou hoxe que o goberno local vai acometer tamén unha mellora en Costa Bella, mellorando o peche de ferro forxado e instalando ali unha estatua de Concepción Arenal. Trátase dunha obra propiedade do Concello que actualmente está guardada no Museo de Bonaval. Non será a única estatua que o goberno vai recuperar para instalar nas rúas. Que era del Concello, que se quitó en su día pues hace muchísimos años, estaba depositada en Bonaval y se va a poner allí. Lo digo hoy porque estoy aquí, pero va a ser van a ser varias las estatuas que se recuperan de Bonaval que pertenecen al Concello, se van a poner en otras zonas de Santiago. Estaban anteriormente en Santiago, se retiraron y queremos recuperarlas. Creemos que es patrimonio de todos y que deben de estar pues, en las calles, ¿no?, de Santiago. María Pardo tamén foi preguntada hoxe pola polémica terraza de Portafaxeira. A concelleira volveu negar que exista un informe negativo sobre esta estrutura. Hay un informe de bomberos en el cual dice que en el espacio libre, que son los 4 metros, no solamente para Figueroa, sino para todo el casco histórico, tiene que tener un espacio libre de 4 metros los bomberos, y que en ese espacio de 4 metros no puede haber elementos anclados ni permanentes. Así está pasando en la raíz, pero en la zona de 4 metros, no en el resto. Y estamos hablando que en calle Figueroa, ¿no?, avenida de Figueroa, sí, hay 4 metros libres y aparte después está la otra zona, que aparte siempre se refiere a mobiliario. Seguimos visitando obras porque o concelleiro Juan de la Fuente chegouse hoxe ata Amio para ver como marchan os traballos que se están desenvolvendo no barrio. O edil comprometeuse cos veciños a arranxar de cara ao ano que ven os graves problemas que existen na rede de saneamento da zona. Cambio do firme na Rúa da Mira e na Campiña, arranxo de beirarrúas e desbroces foron as melloras que o Concello acometeu nos últimos meses en Amio. Hoxe, o edil da Brigada de Vías e Obras achegouse ata o barrio para ver como van estes traballos e consensuar cos veciños novas actuacións de cara ao ano que ven. Son o 2013, segundo calcula Juan de la Fuente, o investimento que se fixo na zona superou os 125.000 euros.
A inversión anduvo sobre 79.000 euros aquí, na súa totalidade. Depois hai que descontar que os desbroces normalmente, desbroces e rebacheos e cousas pequenas se están facendo, eu que sei, pois que puxemos ali ao lado da iglesia, tuvemos que fazer unha inversión de 8.000 euros fai pouco por culpa de que estaban as pedras moi mal, era unha bella reivindicación dos veciños de aquí e é moi costoso porque toda é pedra de cantería e iso tamén se vai facendo. Quero dicir, a inversión feita ao longo deste ano aquí en Amio debe andar sobre os 125, 130.000 euros. É unha inversión que nós temos cuantificada para cada barrio e por ano que ven pois estaremos aquí outra vez. A Asociación de Veciños agradeceu que o Concello escoite sempre as súas demandas. De cara ao ano que ven, unha das súas peticións ten que ver ca construción dunha beirarrúa entre Amio e o polígono de Costabella, pero a reclamación máis urxente refírese á deficiente rede de saneamento da zona. As canalizacións da auga de Santiago, como en casi todos os ayuntamentos de fai 30 anos, 20 e pico de anos, son de fibrocemento, ao que chamaban tubería drena, que hoxe están arruinadas. Entonces aí en Amio, este verán, pues rompeu como 3 veces as tuberías. Hai que repoñelas. O sea, Aquagés parece que teñen unha persona de guardia aí casi sempre. O proxecto, que xa lle foi encargado a Aquagés, terá un custo de máis de 400.000 euros. Trátase dunha cifra alta, pero aínda así o concelleiro agarda contar cunha partida para este fin nos orzamentos municipais de 2014. Tras esta visita, Juan de la Fuente achegouse aos barrios de Oviso e o Romaño, onde se están executando obras por valor de 150.000 euros. Contámoslles tamén que os traballos de instalación da iluminación de Nadal marchan a moi bo ritmo. As luces vanse encender o próximo día 6 ás 6 da tarde. Xa está instalada toda a iluminación do ensanche. Nestes días ultimáronse os detalles dado casco histórico. Só falta a decoración das parroquias do rural, que podería tardar en encenderse un par de días máis. Ademais das luces, xa están colocados os grupos de árbores que van decorar varios puntos de Compostela. O concelleiro Francisco Noia lembrou que este ano a iluminación custará algo máis de 48.000 euros, unha cifra sensiblemente inferior a anos anteriores. Yo creo que todo va estupendamente y sobre todo teniendo en cuenta que se hace por 48.000 euros cuando se hizo en 2009 por 104 con la mitad de iluminación, pues hombre, yo creo que, Es un gran esfuerzo. creo que los compostelanos, no sé si es un esfuerzo nuestro o un desesfuerzo de los que había antes, pero bueno, la cuestión es que la diferencia pues es abismal y sobre todo cuando hay muchísima más luz, como por ejemplo que la iluminación del Pazo de Raxoi pues también va incluida. Este 3 de decembro celebrase o Día Mundial da Discapacidade, por iso quixemos coñecer o programa que ten en marcha o Realero Club dende hai xa 6 anos, dirixido a rapaces con discapacidade. A través do golf, os mozos melloran o seu equilibrio e coordinación, pero tamén obteñen moitos beneficios psicolóxicos. A Fundación La Rosaleda foi unha das organizacións pioneiras á hora de ofrecerlles clases de golf a persoas discapacitadas al Apolo 2007. 6 anos despois a actividade xa está máis que consolidada. E que a Escola de Golf Adaptado do Aeroclub é unha iniciativa moi positiva tanto a nivel emocional como a nivel físico. Desde logo as melloras pues, son importantes en equilibrio, en coordinación, en agilidade, en coordinación, sobre todo, o sea, son eses aspectos que, bueno, que ao mellor non lle damos moita importancia, pero que sí que son moi importantes, non? Ahora mesmo pues, estamos vendo como están golpeando bolas pues, sobre unha perna, sobre a outra, entón aí están traballando enormemente o equilibrio. A nivel emocional, desde logo, o sea, sí que lles gusta, sí que veñen, están un rato agradable, fano, ademais, creo que ten a ventaxa de facelo con continuidade, con regularidade, entón pues, forma parte xa prácticamente das súas actividades. Son 60 os rapaces dunhas 8 asociacións distintas como Down Compostela ou Asociación Sarela os que acuden cada ano a estas clases que se ofrecen semanalmente de setembro a xuño. Ao longo de hora e media os rapaces desfrutan e aprenden. Xogar, gusta a mí tirar a pelota, máis vi xogar ao gol e máis a escola tamén. A xogar, a facer moitas cousas. E gustache? Sí. Ao principio pareceuche difícil, fácil? Un poquinho sí. E agora como te ves? Ben, bastante ben. Por certo que coincidindo co Día Mundial das Persoas con Discapacidade, o Comité de Entidades de Representantes de Persoas con Discapacidade de Galicia leu un manifesto para pedirlle á Xunta que modifique o seu actual modelo de prestación de servizos a estes colectivos. Nun acto público celebrado en Santiago, o CERMI solicitou que a implantación da carteira de servizos non supoña un desmantelamento dos actuais sistemas de apoio.
E achegámoslles agora unha proposta pros máis pequenos da casa. Santiago vai ser a última parada do espectáculo Os Axóuxeres, impulsado pola Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta e dirixido a nenos menores de 6 anos. A cita será o sábado ás 6:30 da tarde na zona C. Despois de estar en 23 localidades galegas, Santiago será a última parada da Axóuxeres, un espectáculo de música, teatro e títeres deseñado especialmente para os nenos menores de 6 anos. Trátase dunha montaxe da Rede de Dinamización Lingüística da que forma parte Santiago e que quere que os cativos descubran en galego o mundo que rodea. De actores e de música en vivo que tamén traen os Axóuxeres, e que van xogando con esa percepción que o pequeno ou a pequena vai collendo do mundo. Aparece a lúa, aparece o lobo, aparece o can, aparecen, como digo, as relacións cos compañeiros, cos familiares, e todo iso vale-nos para levalo a idea de que o seu idioma, o seu primeiro idioma, que tamén é o galego, vale tamén para descubrir o mundo, non? E descubrir todo cantos obxectos e cantos actores o rodean, e o coñecemento tamén de outras linguas. O espectáculo corre a cargo da compañía Caramuxo Teatro e ten unha duración de 35 minutos. A cita é o sábado ás 6:30 da tarde na zona C de Bonaval. As entradas son de balde, pero é preciso reservalas previamente no teléfono 610 641 570. A Rede de Dinamización Lingüística está preparando os espectáculos do ano que ven e todo apunta a que Santiago volverá a formar parte do circuito. En materia deportiva, hoxe presentouse no Pazo de Raxoi o segundo campus de Nadal Rítmica Compostela, organizadas polo Club Deportivo Ximnasia Rítmica Compostela. As xornadas contan ca colaboración do Concello. O campus celebrarase nas mañás dos días 23, 24, 26 e 27 de decembro no pabillón de Pontepedriña. As clases serán de 10 a 2, pero haberá servizo de gardería dende as 9:30 ata as 2:30. O campus está dirixido a nenos a partir dos 5 anos e será impartido por adestradoras de nivel nacional, especialistas en ballet, danza moderna, ximnasia acrobática e aeróbic. Tamén participará un preparador físico e unha xuíza para ximnastas de competición. Haberá 53 prazas dispoñibles. O prezo é de 45 euros para os socios do Club de Ximnasia Rítmica Compostela e 55 euros para os que non o son. E repasamos de seguido a nosa axenda cultural. Toca ver agora as previsións do tempo para os vindeiros días. Achégónolas Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá será unha xornada soleada e sen vento, con ceos despexados en todo o país. As temperaturas non cambiarán, pero a sensación térmica será agradable, especialmente nas horas centrais do día. No xoves, un anticiclón situado ao sudoeste de Irlanda deixará nos tempos seco e soleado. Os ventos serán frouxos de dirección variable pola mañá e do nordés pola tarde, e as temperaturas seguirán sen cambios. Para o venres agárdanse ceos despexados con bancos de néboa matinais. As temperaturas mínimas subirán lixeiramente e as máximas quedarán sen cambios. O vento soprará do nordés, frouxo no interior e moderado no litoral. Mañá en Santiago teremos ceos despexados e ventos que estarán en calma pola mañá e serán frouxos do nordés pola tarde. As temperaturas subirán lixeiramente, a máxima será de 13 graus e a mínima quedará en 3.
Os ceos estarán despexados no xoves, con ventos frouxos do leste pola mañá e do nordés pola tarde. As temperaturas máximas non cambiarán e as mínimas subirán lixeiramente ata os 5 graus. O venres será outro día seco e soleado, os ventos serán do nordés, moderados pola mañá e frouxos pola tarde. As temperaturas máximas baixarán ata os 12 graus, pero as mínimas subirán ata os 6. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois isto foi todo, non se movan que regresamos nun minuto co preguntoiro.